A vaga de incendios deste verán en Galicia queimou case 200 casas, pero tamén arrasou cultivos e explotacións gandeiras. Para a reconstrución, os propietarios poden acceder a distintos tipos de axudas. A Xunta denuncia que o Goberno central obrigará a tributar por elas. No IRPF ou nos impostos que se sea necesario, non? Para o PP trátase dunha decisión ilóxica. Me parece moi razonable que as axudas que reciban para ese fin teñan que verse sometida á voracidade recadatoria de ningún goberno. Os populares avanzan que Galicia deixará libres de impostos estas axudas e o BNG coincide en que o Estado ten marxe de mellora nas subvencións para os afectados. Hai que garantir que as persoas que van ter algunha axuda para a reconstrucción ou que tiveron que facer operacións económicas derivadas desa situación non se vexan afectados e afectadas na tramitación de rentas futuras. Os medios que participaron na loita contra os incendios recibiron este martes na Coruña unha homenaxe que estivo presidida polo delegado do Goberno.